O campo de Barbanza Golf Pitch and Putt acollerá o Masters Big Outlet, unha cita que xa abriu inscricións e que promete espectáculo e competitividade dende o primeiro golpe. O Barbanza Golf Pitch and Putt xa se prepara para acoller o Master Big Outlet os vindeiros 2, 3 e 4 de abril. Esta competición disputarase a 36 buratos baixo a modalidade Stableford e cada volta contará para a Orde de Mérito 2026, convertendo así nun evento clave no calendario deportivo. Os participantes recibirán un complexo Welcome Pack e poderán optar a premios destacados, entre eles 500 euros no burato en un, ademais de galardóns ao mellor approach e importantes recompensas nas distintas categorías. O torneo tamén incluirá sorteos e agasallos, reforzando o ambiente festivo e competitivo que caracteriza esta proba. A alta expectación xa está xerada, coa participación prevista de xogadores chegados de diferentes puntos de Galicia. O prazo de inscripción xa aberto, todo apunta a que este Masters Big Outlet marcará o inicio dunha tempada apaixonante no golf Barbanzán.